Lugo, como o resto de Galicia, é terra de mitos, con lugares encantados nos que a tradición oral interpreta a paisaxe. En Friol, unha das lendas da Cova da Serpe dá resposta ao nome que recibe a cadea montañosa na que se atopa esta cavidade natural. O relato popular mantén cun mozo labrego e a filla do señor de Sampaio, perseguidos por orde do nobre, buscaron acubillo na cova. Nela atoparon unha gran serpente que acabou coa vida do campesiño cando tentaba protexer a súa amada. A Cova da Serpe está no alto de Pena do Rego da Egua, a uns 18 kilómetros da fortaleza de Sampaio de Narla. As vistas panorámicas dende aquí son impresionantes, abarcan máis aló do municipio de Friol e limítrofes como Guitiriz e Sobrado dos Monxes, xa na provincia da Coruña. A lenda da Cova da Serpe converteuse nun símbolo heráldico. No escudo do concello de Friol aparece representada co deseño dun mozo loitando contra a serpente. Na outra metade figura a Torre de Sampaio de Narla. Un dos percorridos para chegar á Cova da Serpe poderíamos comezalo a carón doutra das mostras da riqueza do patrimonio histórico-artístico destas terras, o Pazo Torre de Miraz de propiedade privada. O camiño norte a Santiago bordea o muro e a fachada deste conxunto monumental. A saída da aldea pasamos pola igrexa parroquial de Santiago de Miraz, templo que, segundo o Inventario Monumental e Artístico de Galicia, foi fundado pola familia Saavedra, a primeira propietaria da Casa Torre de Miraz. Os quilómetros iniciais da andaina coinciden co camiño norte ata unha bifurcación na que atopamos a senda que ascende por un entorno boscoso á Cova da Serpe.